Actualmente, objeto vindo de outro sistema estelar, o 3/Atlas, está atravesando o noso sistema solar a toda velocidade, intensificando seu brilo a cada poucas semanas e formando unha nube esverdeada con medio milao de km de extensao en cuanto avanca en direcao a Marte. Os astrónomos prevían apenas clarao pasajeiro. En vez diso, o 3/Atlas agora brila 6 veces máis do que as estimativas, desafiando os telescopios terrestres e gerando unha discusao acalorada sobre o que está realmente impulsionando esa explosao. Núcleo hiperativo, a luz solar liberando gelos alienígenas ou algo ben máis misterioso? Coma aproximacao máxima de Marte a semanas de distancia, e avisao da Terra prestes a se perder no ofuscamento solar, a corrida está en mandamento para desvendar o enigma. Antes que o 3/Atlas escape do noso alcance, o que está por trás desa exhibicaos en precedentes? E quais misterios se esconden dentro daquela coma luminosa neste exacto momento? O 3/Atlas encóntrase a cerca de 2 unidades astronómicas do Sol. Iso equivale ao dobro da distancia entre a Terra e nosa estrela, ou aproximadamente 300 miloes de km de distancia. Súa velocidade impresiona. Viajando actualmente a quase 60 km por segundo e aínda ganando ímpeto. Cuando chegara ao ponto máis próximo do Sol, no final de outubro, esa velocidade atingirá o pico de perto de 68 km por segundo. Para se ter unha idea, é máis que o dobro da rapidez de cualquier planeta no sistema solar, suficiente para percorrer de a Lua en pouco máis de unha hora. No que diz respeito a Magneton, o 3/Atlas alcancou agora o valor 12. Ese número pode não parecer relevante de inmediato, mas na práctica, coloca o cometa além do alcance dos solos humanos sen auxilio. Até observadores experientes en quintais precisan de telescopio de tamano medio para detectalo, e somente sob ceos ben escuros. Na verdade, a diferenza entre a Magneton 6, o limite para avisao no do ser humano, e a Magneton 12 representa cerca de 250 veces menos luminosidade. Aínda así, a pesar desas dificultades, seu brilo aparente ten subido ben máis rápido do que cualquier simulacao previa. A coma, esa aura de gas e poeira que envolve o núcleo, expandiuse de forma dramática. Médicos recentes indican que ela agora se estende por centenas de milares de km, comparável ao diámetro de Júpiter. Esa ampliacao nao é mero espectáculo visual. Ela explica, en grande parte, por que os telescopios captan máis luz do cometa do que o aguardado. Conforme a coma se alarga, maior é a cuantidade de luz solar refletida e dispersada, elevando o brilo percebido do objeto, mesmo que o núcleo sólido permaneca oculto. Todas as principais pesquisas e observatorios están monitorando eses dados. A equipe do Atlas, que o detectou pela primeira vez no inicio de julho, registra en tempo real cada nova posica o variacao de brilo, actualizando modelos de trayectoria e alertando o centro de planetas menores sobre cualquier alteracao brusca. Como sobrevoo de Marte e o perihelio ambos se aproximando, esas métricas concretas distancia, velocidade, luminosidade forman a base para o que virá a seguir. En setembro, o 3/Atlas surpreendeu ao todo como aumento repentino de brilo. A curva de luz, ferramenta que os astrónomos usan para monitorar como o objeto clareia ou escurece ao longo do tempo, desviouse abruptamente da rota prevista. Nao se tratou de unha elevacao discreta. Foi o pico que provocou o turbilao de controversias nos círculos de astrónomos profesionais e amadores. No cerne do misterio está a coma do cometa, esa inmensa nube expansao de gas e poeira que cerca seu núcleo invisível. A medida que ela se expande, reflete e difunde máis raios solares, tornando o objeto inteiro máis visível nos telescopios. No inicio de outubro, a oportunidade de observar o 3/Atlas da Terra estáse fechando rapidamente. A cada entardecer, o cometa afunda máis no crepúsculo, aproximándose cada vez máis do brilo cegante do Sol. O ángulo entre o 3/Atlas e o Sol que os astrónomos denominan elongacao solar reduzse abaixo de 30 grados até 21 de outubro. Ese é o ponto en que até os maiores telescopios terrestres enfrentan dificultades para distinguir a luz fraca do cometa da luminosidade avasaladora do ceu. Para a maior parte do mundo, a janela práctica de observacao já se resume ao breve período logo após o pôr do Sol.
Como cometa mal se elevando acima do horizonte antes de sumir na néboa, redes de amadores corren para registrar as últimas imagens viáveis. Forums online transbordan con relatos de tentativas frustradas e vitorias escasas, en cuanto os observadores competen como a banco da penumbra. Algumas equipes organizan campanas globais, pasando a responsabilidade de observacao de fuso horario para o outro enrabezamento, na esperanza de obter máis algunhas fotos antes do apagao da conjuncao. Observatorios profesionais, limitados por protocolos rigorosos de seguranza para seus instrumentos sensíveis, já comecarán a recuar. O perigo de danificar equipamentos ao mirar perto de máis do sole concreto, e poucos arriscamiso. A presa vai além de fotos perdidas. Uma vez que o 3/diagonal Atlas pase para trás do sol da perspectiva terrestre, haberá blackout total de dados. Sen medicoes diretas, sen espectros, sen mellós de acompanar variacoes de brilo ou forma. Para os astrónomos, iso significa que cada observacao remanescente antes de 21 de outubro é vital. A configuracao do sistema solar en si está trancando a porta, e o cometa escapará do alcance justamente cuando se aproximar de seu momento máis intenso. Na fase activa, a única posibilidade de vigilancia continua virá de instrumentos distantes da lina de visao da Terra. O desafío que agora recaí directamente sobre as naves espaciais en órbita ao redor de Marte. Por curto período, Marte se transforma no único posto abancado como unha visao privilegiada do 3/diagonal Atlas. En cuanto os telescopios terrestres fican ofuscados pelo brilo solar, a atencao se volta para o conjunto de satélites girando en torno do planeta vermelo. Cada misao oferece o conjunto único de sensores. O Mars Express da Agencia Espacial Europea, con súa cámara estereoscópica de alta resolucao e o espectrómetro Omega, é capaz de registrar tanto imagens cuanto asignaturas químicas a miloes de kilómetros de distancia. O Trace Gas Orbiter da ExoMars, equipado con espectrómetros Nomade ACS, foi projetado para detectar tracos sutis de gases, agua, dióxido de carbono e até voláteis exóticos na coma do cometa. O MAVEN da NASA, criado para investigar a atmósfera superior de Marte, pode ajustar seu espectrógrafo ultravioleta para captar emisoes do gas e poeira do cometa, ao mesmo tempo que seus instrumentos de plasma acompanan a interacao do vento solar con ese visitante interestelar. O Mars Reconnaissance Orbiter, conocido por súa cámara de alta definición, ten capacidade para resolver o núcleo se as condicoes permitiren. Embora rastrear o cometa veloz represente o obstáculo para cualquier satélite, a configuracao orbital beneficia Marte. No día 3 de outubro, o 3/diagonal Atlas pasará a cerca de 28 miloes de km do planeta. Suficientemente próximo para que eses orbitadores tentem observacoes diretas, más distante o bastante para dispensar protocolos de risco con poeira que já complicarán sobrevoos de cometas no pasado. As equipes de instrumentos dedicarán semanas a simulacoes, actualizacoes de efemérides e negociacoes por horarios valiosos de observacao. Todo grupo deseja unha fatia dese evento. Imagens visíveis e infravermelas para mapear a coma, espectros ultravioleta para cuantificar a producao de gases, dados de plasma para examinar a interacao do cometa como vento solar. A expectativa é identificar o núcleo como o ponto distinto da extensa coma e delinear a composica ou química dos materiais liberados a medida que o cometa se aquece. Nenuma misao garante cobertura ininterrupta. Os planos de observacao varian conforme limitacoes de orientacao da nave, largura de banda de dados e o momento imprevisível da aproximacao máxima do cometa. No entanto, mesmo poucas pasadas ben sucedidas poden fornecer revelacoes inalcancáveis da Terra. Medicoes diretas de poeira, gas e plasma en escalas inéditas para o objeto interestelar. Por enquanto, os holofotes estao en Marte, e as equipes científicas estao preparadas para aproveitar esa chance única antes que o 3/diagonal Atlas siga rumo ao seu encontro como Sol. A primeira característica que chama a atencao no 3/diagonal Atlas é seu brilo verde intenso. Analistas espectrais identificarán rápidamente esa tonalidade, examinando a luz do cometa en busca de indicios químicos. O acordó geral, apoyado por espectros ultravioleta excitados de equipes profesionais e amadoras, indica o carbono diatómico C2 como o principal responsable. Cuando a luz solar atinge moléculas ricas en carbono na coma, elas entran en estado excitado. Ao relaxaren, emitem unha luz verde vívida,
particularmente nas bandas de cisne en torno de 510 nanómetros. Esa é unha marca clásica de cometas activos, mas o 3/Atlas se destaca pela forca de seu ton verde, mesmo a 2 unidades astronómicas de distancia. Nem todos concordan como os pormenores. Algumas equipes sugerirán contribuicoes potenciais do monóxido de carbono ionizado CO e ou do radical cianogéneo CN, sobre todo nos espectros iniciais de setembro. Ambas esas especies poden emitir verde ou azul sob ultravioleta solar, e discusoes acaloradas surgiran en fóruns de revisao por pares sobre roteiros de calibracao e subtracao de fundo. Aínda así, os conjuntos de dados máis sólidos, aqueles con cobertura espectral ampla e limpa, mostran consistentemente que a emisao de C2 prevalece na coma visível. A química envolvida vai alén de mero espectáculo visual. A velocidade extrema do 3/Atlas implica que a radiacao solar atinge novos gelos e poeira en ritmo acelerado, liberando moléculas voláteis e incorporando as a coma. Así, a sonar verde nao serve apenas como sinal de carbono. Ela reflete en tempo real a taxa de transformacao da superficie do cometa en cuanto ele avanca para o Sol. O número crescente de observadores ten detectado algo peculiar na apariencia do 3/Atlas. Unha estrutura tenue apontando en direcao ao Sol. Esa chamada anticauda contraria ao padrão usual de cometas, en que a poeira é empurrada para longe do Sol pela presao de radiacao, criando unha cauda clásica que se estende para fora. No caso do 3/Atlas, a geometría e a física se alían para inverter a expectativa. Cuando o cometa atravesa o sistema solar interno en velocidades extremas, como o 3/Atlas faz agora, graos de poeira ejetados do núcleo poden na verdade se deslocar a frente do trajeto do cometa, particularmente se forem grandes ou carregados eléctricamente. Da perspectiva da Terra, esas partículas poden formar o espigao delgado voltado para o Sol, unha anticauda visível apenas cuando o ángulo de observacao se alina perfeitamente. Físicos de plasma destacan que a expansao rápida de a coma asociada á elevada velocidade do cometa gera o escenario intricado, no cual as forcas electromagnéticas competen como a gravidade. Partículas de poeira carregadas, presas entre o vento solar e o fluxo propio do cometa, podense concentrar en feixes estreitos. Esas estruturas san guardnao sao fixas. Elas varian conforme a interacao entre o tamano das partículas, súa carga eléctrica e a orientacao mutável da luz solar. Ese fenómeno se intensifica pela configuracao observacional singular no final de setembro, como a órbita de 3/Atlas posicionando a Terra prácticamente no plano de súa camada de poeira. Até o momento, relatos de unha anticauda sanguard en 3/Atlas aínda sao provisorios. Entusiastas e certas equipes profesionais detectaran indicios potenciais, mas nao a imaxens revisadas por pares nem médicoes exactas divulgadas. O proceso en sinao é inédito na ciencia dos cometas, porén súa ocorrencia en un objeto interestelar a esas velocidades é incomún. Por enquanto, a anticauda acrescenta máis misterio a ese visitante imprevisível, sugerindo a física complexa do plasma de poeira e macao en cuanto 3/Atlas avanca en direcao ao Sol. Todo cometa que adentra noso sistema solar traz peculiaridades propias. No entanto, 3/Atlas se destaca até entre os raros visitantes. Os dois primeiros interestelares, Oumuamua e 2/Borisov, definiramos extremos do que os astrónomos anticipaban. Oumuamua, avistado en 2017, era un corpo seco en forma de charuto. Sem coma visível, sem cauda, apenas un fragmento giratorio que atravesou o sistema solar interno guase despercebido. 2 anos depois, 2/Borisov surgiu con as características típicas de un cometa clásico, unha coma azulada e luminosa, unha cauda de poeira padrao e unha composica o química marcada por agua e cianeto. Semelante aos errantes gelados que orbitan o Sol a cada poucos séculos, 3/Atlas, entretanto, resiste a se encaixar en cualquier unha desas molduras. Súa coma nao é apenas extensa, más de un verde incomún, decorrente de emisoes intensas de carbono diatómico, algo raro nesa magnet de entre os cometas do sistema solar. O aumento de brilo, guase 6 veces superior ás previsoes, nao ten equivalente no trajeto discreto de Oumuamua ou unha ascensao gradual de Borisov. E en cuanto a cauda de Borisov se estendia para longe do Sol como previsto,
3 y barra diagonal Atlas sugere una anticauda voltada para o Sol, traco maíz común en cometas solares excepcionais, más prácticamente ausente en corpos de origen interestelar. AT entre recién llegados como C barra diagonal 2025 R2, Swan, Easis Lemon, que exhibirán surtos de actividad propios, 3 y barra diagonal Atlas ocupa una categoría única. Su velocidad, composica o química e conduta imprevisible obrigamos astrónomos a rever os límites entre cometas nativos e aqueles formados en sistemas planetarios remotos. Para as equipes de clasificacao, o enigma vai além de rotular o objeto. Cada irregularidad no repertorio de 3 y barra diagonal Atlas revela procesos físicos que tal vez tengan moldado corpos menores pela galaxia. Os riscos sao elevados. Cada dado novo pode derrubar décadas de conceitos sobre o que define o cometa e as narrativas que eses viajantes tracen de seus mundos de origen. Após o perihelio, 3 y barra diagonal Atlas comecará a enfraquecer, probablemente de forma máis abrupta do que seu brilo inicial. A maioría das simulacoes indica unha queda acentuada na magnitude aparente a medida que o cometa se afasta do Sol, com súa coma se contraindo e se disipando na escuridao. Para quen deseja observalo, as condicoes se tornan máis rigorosas. O telescopio com espelo de pelo menos 20 cm pasa a ser esencial, e mesmo así, apenas cámaras digitais sensíveis captará o algo além de unha mancha difusa. Observadores visualificará o para atrás debido a retirada veloz do cometa, en cuanto empilamento de imagens se subtracao precisa do fundo será o cruciais para monitorar cualquier resquicio de actividade. A observacao práctica de cometas agora migra para painéis online e iniciativas colaborativas. Redes de ciencia cidada, algunas en servidores Discord, outras geridas por instituicoes consolidadas, oferecen actualizacoes en tempo base real sobre a posicao, o brilo e a forma do cometa. Esas ferramentas reúnen dados brutos de telescopios amadores mundo afora, os analizan por medio de fluxos compartilados e geran curvas de luz accesíveis a todos. Para muitos, é a primeira vez que o destino de un objeto verdadeiramente interestelar é registrado por amadores en tempo base real. O impacto científico nao cesa como declinio. Cada punto de dados, cada curva de luz, cada espectro, cada detectao contestada contribuí para un enigma mayor. Como os cometas interestelares se comportan ao atravesar o sistema solar tao distinto de seu local de nascimento? O que súa química, súa poeira e súa luz desvanecente revelan sobre os blocos de construcao que formaran planetas pela galaxia. As indagacoes transcendemo o ámbito da observacao, convocando cualquier como telescopio, computador ou mera curiosidade a participar da busca por respostas en cuanto 3 y barra diagonal Atlas retorna ás trevas. Como as vistas da Terra desaparecendo após 21 de outubro debido a conjuncao superior, o sobrevoo de Marte en 3 de outubro surge como a derradeira chance para observacoes multi-instrumentais en proximidade. Nao a cronogramas detalados de misoes para os orbitadores de Marte disponíveis. O lanzamento já foi realizado, o que cría vacios en noso entendimento sobre as informacoes por vir. En relacao a Umuame 2 y barra diagonal Boriso, o 3-2 barra diagonal Atlas revela unha combinacao de aspectos reminiscentes de cometas e outros incomuns. Os desdobramentos durante súa órbita solar, súa estrutura química, o ritmo de declinio e o modo como se comporta vao contribuir para análises futuras de invasores do espaco interestelar. No momento, o carácter auténtico do 3 y barra diagonal Atlas segue como un misterio científico en aberto, apoyado en probas conquistadas con esforco e a espera de súa próxima aproximacao.